Calzada de Santo Antonio en Belvís mudará de cara nos vindeiros meses. O Concello ten previsto acometer a reurbanización da zona e recuperar este espazo para o uso de residentes. Pese o elevado número de garaxes e o tráfico rodado, o resultado dos traballos potenciarán o seu carácter peonil, colocando distinto mobiliario urbano e árbores en toda a rúa. Hai que entender que ten que ver con unha concepción deste espacio público casi como un espacio público que tendrá que ir acompañado de outras medidas para uso exclusivo de residentes. Es decir, que a idea é que estas rúas que son tan difíciles para a súa inclinación e por o seu trazado, refírome ás que discurren entre a Rúa Fraguas e a rúa o itinerario de Belvís e Calzada de San Pedro, pasarán a ser uns espacios públicos de un uso moi doméstico. O que se tenta en todo caso é a recuperación deste espazo tamén como un espazo máis público, establecese pois certos elementos de mobiliario para que poidan invitar o descanso dos veciños e introdúcense algunhas árbores. Os patíns que dan acceso ás vivendas manteránse e utilizaránse ademais como lugares de estancia e paso dos veciños. O que se trate dunha zona onde existen uns patíns previos que agora digamos que se regularizan en relación ás entradas das vivendas e que van a facer o servizo tamén de beirarrúa, porque aquí non cabe a beirarrúa no lado contrario. As obras está previsto que comecen no mes de novembro e terán unha duración de 3 meses. Nestes traballos investiránse alrededor de 200.000 euros.